Ola rapaces e rapazas, chamo Adriana, estou aquí para falarvos do libro Europa Express de Andrea Maceiras. Esta historia combina diferentes temas, como o amor, o misterio e outros. 7 adolescentes deciden viaxar xuntos por Europa ao rematar o bacharelato. Descubrirán a complexidade das relacións persoais. Uns anos despois, Nico atopa unha postal que provoca nel a necesidade de resolver as dúbidas sobre a traxedia que tivo lugar despois da viaxe. Nico contacta cos compañeiros e descubrirán moita información. Recomendaría este libro a todos os adolescentes, xa que a mí me fixo pensar sobre o pasado, sobre os momentos vividos que nunca se olvidan e os que deixan unha marca imborrable, sobre o valor da amizade, deume ganas de viaxar e ao final emocionoume. Espertoume moitas reflexións sobre o crecemento, a madurez e o amor, que é o eixe da novela. Tíome en suspense por saber a causa real da morte de Jacobe e a posibilidade do suicidio puxo os pelos de punta. O que máis me gustou do libro foi a expresión dos sentimentos de cada protagonista pola morte do seu amigo. O primeiro libro que lin desta autora foi o meu favorito durante bastante tempo. Este pasou o selo cando acabei de ler. A todos os que esteades vendo este vídeo, dígovos que o leades, xa que fai reflexionar sobre moitos temas que a veces non lle damos a importancia que realmente teñen. Ata aquí o comentario deste libro Europa Express, espero que vos gustara e sobre todo que vos dera ganas de lelo.